Hai que planificar ben as cousas, claro que sí. Sí. A verdade que a mí sempre se me dá mal queixarme diante de Inés. Vale. Bueno, pois moi bo día a todas e a todos os xornalistas que nos seguen polo streaming. Esta rolda de prensa é para trasladarvos que o Grupo Municipal de Compostela Aberta acaba de registrar un recurso de reposición contra o acordo da Xunta de Goberno do 7 de decembro no que se acordou o programa de conciliación de Nadal máis os seus prezos públicos. Presentamos este recurso de reposición no convencemento de que o acordo non está asustado ao dereito, porque fixou unhas tarifas para o servizo que son claramente desorbitadas e que, ademais, non están amparadas en ningunha memoria económica que avale ditas tarifas e o incremento sufrido. No expediente do programa de conciliación de Nadal non existe unha memoria económica que acredite o custo real do servizo, que debe ser a base para determinar estes prezos públicos. Tan só se fai unha referencia xenérica a que o custo do programa está baseado na experiencia de outros programas similares en convocatorias anteriores e nos prezos do mercado. O cal, a parte de non ser certo, non é o que solicita a lei, non é o que indica a normativa vixente. A lei exixe un informe económico detallado na que se explicite os custos. Estamos a falar de fondos públicos, estamos a falar de recursos públicos para os que se demanda transparencia, non? Estamos a falar de importes que se lle cobra á veciñanza de Santiago para un servizo municipal que non pode ser unha decisión arbitraria ou con falta de rigor no establecemento destes prezos. Sen ter realizado un informe económico detallado, dificilmente se pode justificar o incremento do prezo do servicio, un incremento de máis dun 96%, que é o que sofre este ano o programa de conciliación de Nadal con respecto ao ano pasado ou a anos anteriores. O servizo custará 357 euros por modalidade completa, incluindo actividades, madrugadores e comedor durante 9 días, fronte aos 181,3 euros que custaba coas mesmas características no Nadal do 2019. O Concello de Santiago consegue, desta forma, ser o concello máis caro para a conciliación. Bugallo acaba de converter a Santiago de Compostela no concello que impón os prezos máis elevados para o seu programa de conciliación de Nadal. O Goberno municipal, ademais, non se pode excusar nun protocolo da COVID. Este protocolo non explica o encarecemento, non o explica no expediente ao Goberno municipal, pero tampouco explica, tendo en conta que nunha situación similar, en plena pandemia, no mes de verán, hai que lembrar, o Servizo de Conciliación foi xestionado pola FAMPA e cobrou 250 euros por un mes completo na modalidade de só actividades. 250 euros, só 10 euros máis que o Concello quere cobrar agora por 9 días. Neste cadro que temos aquí, podemos ver a diferencia entre o programa de conciliación do Nadal aprobado agora polo Goberno nese acordo de Xunta de Goberno do 7 de decembro, no que a modalidade completa costa 357 euros, e o aprobado no verán, por todo o mes de xullo. Na de só actividades podemos ver 240 euros no Nadal e... Está? Sí. Perdón, non me coincidían a mí as cifras. No Nadal, 240 euros, e no verán, todo un mes, 250 euros. Só 10 euros de diferencia. De outro xeito, cada neno ou nena que participou no programa de verán na modalidade de súas actividades tivo que pagar 6,52 euros por día, fronte aos 26,60 euros día que hai que pagar no programa do Nadal, sendo a situación similar en plena pandemia. Mais, tal e como recollemos no recurso de reposición presentado, non hai ningún concello galego que impoña estes prezos públicos que acordou o Goberno de Bugallo. Facendo a comparativa que podemos ver no seguinte cadro, facendo a comparativa con outros concellos
En só actividades, sen os servizos de comedor e madrugadores, que son servizos que en moitos concellos non se prestan, pois os 240 euros que custa o que custará o programa en só actividades no Concello de Santiago quedan moi lonxe dos 45 euros que hai que abonar en Teo, ou dos 40 das Pontes, ou os 23 que pagarán as familias empadroadas na Estrada. En Ames o prezo fixado é de 22,5 euros, en Boqueixón custará 25 euros, e incluso en outros concellos galegos, como Muros ou Ortigueira, pois o servizo será de balde para as familias. En Santiago, as familias compostelás teñen que pagar 240 euros. En canto á modalidade do programa de conciliación completa, que é o que inclúe os servizos de comedor e madrugadores, en Santiago custará este ano 357 euros por 9 días, fronte aos 103,5 euros que custará a mesma modalidade en Ames ou os 71 euros que custará a mesma modalidade en Teo, en concellos da nosa contorna. Estamos ante unha decisión que semella arbitraria e que volve a demostrar o escaso interese que ten o goberno de Bugallo en políticas de conciliación, en ofrecer un servizo de conciliación que realmente lle axude ás familias nesta situación que estamos a vivir, non? As medidas que ven tomando o Concello dende o inicio da pandemia deste eido, pois semillan máis estar orientadas a desincentivar a participación destes programas, a desmantelar este tipo de políticas públicas. Parece que teñen pois este interese en vez de demostrar propostas de alternativas reais para que as familias podan conciliar. Porque eu pregúntome, cantas familias santiaguesas pódense permitir pagar 370 euros por crianza por 9 días en Santiago? Cantas poden estar interesadas ou poden participar neste programa que lle suporá un custo tan elevado? Tanto que se facemos as contas, no caso de moitas familias con varios fillos, pois case é máis económico ou sen o case, pois contratar un cuidador ou cuidadora para que participar no programa municipal de conciliación. De feito, se buscamos na iniciativa privada, na nosa cidade, podemos atopar prezos bastante máis asumibles que os prezos impostos polo Concello, cando se supón que a iniciativa privada procura un lucro económico e o Concello non. O Concello procura ou debería procurar un interese público e social. Existen moitas dúbidas ao respecto dos prezos públicos fixados para o servizo de conciliación. Tamén dende o punto de vista legal, xa non só éticas, xa non só as dúbidas de poñer estes prezos desorbitados nun servizo de conciliación que o que fai realmente é impedir a conciliación ás persoas que máis os necesitan, as familias máis vulnerables. Senón, como decía antes, tamén existen dúbidas dende o punto de vista legal e dai a proposta que presentamos hoxe e o recurso de reposición interposto contra o acordo da Xunta de Goberno. A Lei de Tasas e Prezos Públicos indica que toda proposta de establecemento ou modificación de contía de prezos públicos debe ir acompañada sempre dunha memoria económica financiera que justifique o importe dos mesmos. Dio a Lei de Tasas, existe jurisprudencia múltiple do Tribunal Constitucional, do Tribunal Supremo, do Tribunal Superior, que indica que para establecer ou modificar ese prezo público ten que realizarse un estudo económico e este debe estar suficientemente razoado, porque en caso contrario pode conlevar a nulidade do prezo público. Este incremento do 96% no programa de conciliación de Nadal non está razoado económicamente no expediente. Non só porque o digamos nós, non só porque o diga a Compostela Aberta, senón a mesma intervención municipal o indica no seu informe. Dende Compostela Aberta queremos instar ao Goberno de Bugallo a rectificar, a que faga un estudo económico detallado, a que faga unha política pública real de facilitar a conciliación, porque non é justificable que no actual contexto económico e social impoña uns prezos que converten en inaccesible un programa que debería axudarlle as familias na conciliación da súa vida familiar e laboral. Xa rematei. Seguro que me deixo moitas cousas, pero...
Non hai preguntas? Bueno, pois nada, aproveito para felicitar as festas e que pasemos todos un bo Nadal dentro das posibilidades que temos este ano. Bueno.